Recordas? É curioso. Agora un neno en escafandro de cartón e unha cadeira de rodas. Aí pintábamos con lápis as marcas das medras, xogábamos á pelota coas zonas de laranxa. Aquí soñei con dedicar unha canción. É curioso. Tirábamos pedras aos muros en ruínas como se toda a infancia non carretase un exterminio. Recordas? O can marchou morrer un día. Nunca soubemos onde, como non podíamos saber do tempo, porque un fogar é sempre agora, e a nostalgia non ten casa. Como o can marchou morrer, veunos morrer o poema.